Por segundo ano, o Club SKT Noia, en colaboración co Concello, celebrará unha velada de boxeo que servirá de homenaxe a Tono da Silva, un dos promotores dos deportes de contacto na localidade, falecido repentinamente en outubro de 2022. Estamos encantados de acoller unha nova velada, esta vez é a segunda homenaxe a Tono da Silva, para nós un deportista e membro da directiva do Club SKT moi querido, e como ben sabedes esta homenaxe repetirase no tempo durante o que dure o club en marcha, porque pensamos que é pois moi emotivo recordar a figura de Tono tan importante no boxeo noiés e tan importante para o club SKT de Loita Noia. Ayudó muchísima gente aquí en el pueblo a salir de muchas cosas y ayudando siempre sin ánimo de lucro, y ahora nos toca a nosotros devolverle todo con el trabajo. A cita terá lugar o sábado 23 nas instalacións da Sociedade Liceo de Noia a partir das 7 da tarde. Vaise celebrar o próximo 23, o sábado 23 de marzo, no Liceo de Noia. Invitámosvos a todos a vir porque seguro que vai ser do disfrute de todos a velada que prepararon aquí os nosos compañeiros con deportistas de gran nivel, que seguro que van a dar moitísimo espectáculo. Va a ser como siempre el año pasado reconocieron nuestro espectáculo aquí en Noia como el de mejor evento de Galicia y este año no podemos ser menos. A velada incluirá un total de 10 combates. En dous deles pelexarase polo cinturón de campión galego de neoprofesionais, tanto na categoría super welter como en peso pesado. Neste último tomará parte o boxeador local Silvestre Gómez, que ten moitas papeletas para facerse co título. Voy a pelear por el campeonato gallego neoprofesional. Es una modalidad de 5 asaltos por 3 minutos. Es mi primera vez, es mi debut de 5 asaltos, como quien dice, y estoy muy preparado para pelearlo y ganar el cinturón. Ademais destes dous combates, a velada incluirá outras pelexas, nas que tamén competirán boxeadores locais, como é o caso de Martín Iglesias, Juan Luis Fernández ou Julia Santos. Os invito a venir la próxima semana, el 23 de marzo, a Noia. Vamos a hacer unos combates espectaculares y nada, estamos trabajando a tope para dar el mejor resultado y un buen espectáculo. Vou pelear en boxeo por primeira vez en Noia, con moitas ganas, a dalo todo. As entradas xa se poden adquirir de xeito presencial nos lugares de costume, así como tamén online, a través do código QR que aparece nos carteis. O prezo será de 12 euros, 10 de forma anticipada.